Acabamos de asinar un convenio por el cal, en colaboración entre ambas administracións, Concello de Leiro e Xunta de Galicia, financiaremos esta actuación de 240.000 euros pola cal humanizaremos esta rúa de Villana, que polo que me contan é unha rúa transitada, é unha rúa que conecta infraestructuras importantes como é a Casa Consistorial, a biblioteca, a igrexa que temos aquí ás nosas costas. É unha rúa importante para a trama urbán porque conecta a rúa Gabinou Bugallal ca rúa Casanova ao mesmo tempo que ela dan fronte tanto á biblioteca como á igrexa que está detrás nosa ou detrás miña e a Casa Consistorial. Os pavimentos a empregar van ser hormigón raspado para a zona rodada, igual que fixemos no resto das vías. As aceras peonís faguerán con enlousado de granito moreno e se manterá este adoquinado igual que está en fronte á biblioteca. Como ben dicía o técnico, non se trata só do que se ve, que por suposto tamén, desa iluminación, dese mobiliario, dese firme, dese adoquinado, senón do que non se ven, do que está debaixo. Ese soterramento das liñas de comunicacións que embelecerá moito máis, ou esa renovación das redes de abastecemento e de saneamento. Por lo tanto, tanto do que se ve como do que non se ve. Hoxe asinamos, dende a Xunta de Galicia nos ponemos a traballar xa arreo, está aquí a Directora Xeral de Urbanismo para dar conta diso, licitaremos o antes posible porque a execución das obras a fai a Xunta de Galicia. O Concello pon a disposición temporalmente os terreos para que nos dende a Xunta de Galicia licitemos e executemos esta obra. Ten un prazo aproximadamente de 5 meses, polo tanto, contamos a ver se é posible que antes de que remate o ano podamos transitar peatonalmente polas aceras, por suposto, polas beirarrúas esta rúa de Villana e ver o seu antes e o seu despois como fixemos coa ponte. Que agora acabamos de firmar prácticamente 240.000 euros para a reforma desta rúa que vai desde o Concello hasta a biblioteca enlazando co colexio público e despois virá unha terceira vez, espero que sí, e que o confirme, en un mes ou 3 semanas ou un mes e medio, en torno a esa fecha, para ver o puente ben iluminado de noite e o encendido, creo que se dice en galego, o encendido dos semáforos. Simplemente darlle gracias e agradecerlle a involucración dela e da Xunta toda en Leiro. Moitas gracias a vos por a vosa presencia. Fai pouco tempo, fai menos dun ano, cando viñamos a Leiro, desa vez era de noite, facía frío, facía moito frío, recordábamolo agora, para dar conta desa iluminación tan fermosa, desa posta en valor desa ponte que temos aquí, Ponte Esperela, desa Galicia calidade que realmente nos caracteriza. E teño que dicir que se o alcalde di que dentro dun mes e medio teño que volver, pois por suposto que volvo para dar conta desa instalación semafórica que mellore esa circulación desa ponte tan fermosa que tedes aquí en Leiro.